Ola a todas e a todos. Neste pequeno vídeo imos ver como ordenar contido nunha táboa de Word. En este exemplo podemos ver o nome de 3 persoas co seu CIF e os cursos que teñen, o prezo de cada curso e o número de horas. Imaginemos que queremos ordenar esta táboa polo campo nome. Introducímonos na táboa. Vamos á pestaña Presentación e dentro da pestaña Presentación clicamos no botón Ordenar. De principio Word, como temos 5 columnas, nos di por que columna queremos ordenar. Si queremos ordenar por a columna nome, eleximos a columna 1. Fixádevos que dentro da columna nome temos dúas veces al alumno Miguel. Entón, pois vamos a querer ordenar dentro de Miguel, pois polo curso, que sería a columna 3. Entón lle decimos que despois ordene pola columna 3. As dúas de forma ascendente e lle damos a aceptar. Que ocorre? Pois ocorre que en esta táboa tiñamos unha cabeceira, pero como non se lle especificou a Word, a propia cabeceira tamén quedou ordenada. Ordenou pola columna nome e despois pola columna curso. Vamos a ver como se faría en realidade. Entramos en esta outra tabla de abaixo, que é exactamente igual que a de arriba, lle damos a ordenar e o primeiro que facemos é decirlle que esta táboa ten un encabezado. E se nos fixamos, agora, cando di ordenar, xa en vez de poñer columna 1, columna 2, nos pon os nomes do encabezado. En este caso, queremos ordenar polo nome e despois queremos ordenar polo curso. Igual de forma ascendente e lle damos a aceptar. Agora ordena o contido da táboa, pero non move a cabeceira que sería o curso. Deste xeito ordenamos a 2 niveis. Pois nada máis, gracias pola vosa atención.